Lalén. A todas e a todos. Hoxe creo que é un gran e fermoso día para a Fundación Paco Lalén. Temos aquí dúas chicas, María José Viz, autora de este libro, La extraña desaparición de Carolina Santomé, gracias. Sempre me voy un pouco nerviosa, nunca logro, non sei como vou facer, xa non teño remedio. É Margarita, súa irmán. María José, autora, Margarita vai a presentar o libro de súa irmán. Entonces, hoxe realmente moitas gracias por estar aquí, a todas e a todos. É un día de moita honra para a Fundación Paco Lalén, que unha autora que xa ten varios libros escritos, unha novela, está en camiño de outra, que quixera que nos tomara en conta para presentar aquí esta fermosa novela Portelurina, e que é unha novela realmente fantástica que deixa-te levar, encontraste con varios aspectos desta parroquia. Ela me comentou que en algo se inspirou de que papá, como dixo ela, vou a referir as palabras textuales de María José. O señor Lareo cantaba e martillaba, e iso inspiroume moito nesta novela. Eu non me vou a extender moito, porque Margarita ten moitas máis cousas que dicir que min, pero sí, querolle de verdad agradecerche, María José, de todo o corazón, que hayas pensado na Fundación Paco Lalén. Gracias polas túas fermosas na entrevista de radio, polas fermosas palabras hacia Paco, hacia Piloño, e algunhas que outras inmerecidas que non vou decir hacia quen. E nada, deixo-vos con Margarita, con María José, disfrutar a tarde. María José, pois ten aquí uns libriños, o que queira collero, pois vendios, e claro, despois, pola dedicación non vos cobra, vale? Non marca páxinas, Hai marca páxinas que son fermosos, sí, eu teño por aquí algún. Basta que diga, a ver, préstame un, porque agora xa non o encontro. Claro, son un desastre, pero a mellor xente que está aquí xo sabe. O marca páxinas é este. Entonces, de verdad, a novela é preciosa. Non vos vou contar moito dela porque para que a leades, pero se empezas a ler e queres seguir para descubrir a ver o que pasa con Carolina, vale? Moitas gracias por acercarvos esta tarde del sábado hasta a Fundación Paco Lalén. Gracias. Bueno, antes da miña presentadora, te vou falar un pouquiño, porque, bueno, gustaría ser eu que agradeza directamente. En primeiro lugar, de que ela non lle guste que se digan moitas cousas boas dela, a Carmucha. Porque, bueno, ela acolleu a miña idea de vir aquí, de volver a Piloño, de xeito tan agarimoso, tan bonito, que, bueno, como non a vou a nomear, por suposto que sí. Se non fora por ela, non estábamos aquí. E logo tamén quero agradecer, bueno, por suposto, a miña irmá Margarita, que, bueno, xa fixo de presentadora en Ourense, unha das televisións en Ourense, vai moi ben, a rapaza vale. E, bueno, por eso a contratei, sin pagarlle nada, pero contratei na outra vez. E logo, despois temos un colofón musical que, bueno, realmente maravilloso, con o noso curmán Enrique Dizotero, que xa todos coñecedes por aquí, que, bueno, para mí sí que é unha honra terlos a todos ao meu carón para axudarme a comunicar o que quero comunicar, que é presentar a miña novela e estar leda de estar aquí con vosco, non? E que os podría dicir outros meus recordos de Piloño? Sei que sei unha persoa en particular que non me lembro moito das caras, casi nin dos nomes de moitos dos que estades aquí, e que moitos recordades a mí de outro xeito, de outra maneira, físicamente, máis pequena, pero o que sí lembro é que aquí foi onde me enamorei da lectura. Aquí foi onde descubrín a lectura, porque
aí na taberna de Antonio e María, a casa de Antonio, que chamamos todos, pois aí nacín eu, nacimos a familia Blanco, e, bueno, eu sempre que me podía, xa como me dixen nunha entrevista que me fixeron tan bonita en Radio Lalín, sempre que podía escapaba da taberna dos meus pais, que non me gustaba moito estar ali, cosas como dicho era de paso, e marchaba, escapaba por o meu cuarto a ler. Eu li moito, de feito, unha linet de moita lectura que me fixo empezar a miña imaginación, e, por suposto, a escribir un poquinho mellor cada día, a escribir as redaccións, o que se facía na escola. Tamén lembro con moitísimo agarimo o primeiro concurso que se fixo de redacción do Concello de Miguel de Cruces, que eu tive de estar en quinto de XB, ou sexto, non me lembro ben, e que eu tive a sorte de gañar, e, bueno, tiño unha anécdota que agora me fai sorrir, pero naquele momento me enfadou bastante, que me vou contar, que eu o primeiro ano, eso, gañeino, e regalaron un estoxo con lápis, con rotuladores, e con unha silueta do mapa de España preciosa, bueno, un atlas, moi bonito, o vasallo. Pero o ano seguinte, eu poníme a presentar o ano seguinte, non gañei. Entón, pasados uns meses, o mestre de literatura, de lingua e literatura, colleu unha así aparte e dixome: mira, María José, neste concurso, neste segundo concurso, a tua redacción foi a mellor, pero non te podíamos facer gañadora porque estaría mal visto. Entón, quedeime vos de pero agora faime moita gracia recordar, non? Como dicindo, tal oportunidades outra xente, pero pois, non existía o premio. Bueno, xa digo, eu queria facer fincapé en que a etapa de Pilaño para mí foi moi importante pola descoberta da lectura e tamén da escritura, como podedes ver, non? E, bueno, simplemente por non extenderme máis bataliñas, xa lle paso o testigo a Margarita, para que ela diga o que queira dicir. A ver, non pasa nada, hai que cortar os dedos. Non pensaba estenderme moito na presentación porque ela díxome breve, presentome eu e xa me faz as preguntas, pero bueno, teño que recordar un pouquinho que era non di, que eso, que leva escritas xa unhas cuantas publicadas, unhas cuantas obras, non só as que fixo ela soa, sino que en algunhas nas que participaban máis persoas. É dicir, que leva xa conseguidos varios premios pola narrativa breve, porque é moi especialista en narrativa breve, pero tamén é unha gran poeta. Entón, ten publicados libros de poesía e de microliteratura, que lle chaman, é dicir, ou poemas moi pequeninos ou narrativa moi pequena, moi curtas. É dicir, é unha muller do concreto, e de lo notar na novela tamén, que é dicir, que non se vai polas ramas. É dicir, é unha novela que se ve, se se quere, nunha tarde. E se non se quere facer moi rápido, pero tamén se pode facer despacio. O que si queremos, bueno, non deixo boa tarde a ninguén, pero bueno, boa tarde, ya demos por saludados. O que si queremos é que fagades preguntas, pero como sempre hai un poquinho de medo a ser os primeiros, vou facer eu algunha, sen media dúcia, porque nos vaya contando cousiñas, e a ver se vos desperta unha preguntiña por aí para facerle logo. Vale? Ben, pois, o primeiro lugar é de que vai a novela realmente, María José? Ben, pois, España se pode indicar en San Tomé é unha novela con apariencia de misterio, porque ten máis que misterio detrás, máis que temes que agora vos expones. Trata dunha observación dunha rapaza, dunha moza, dunha vila, aldea, se queremos chamar así, que é ficticia, ao que lle puxen un nome de Mourenzo. Esta rapaza, esta moza, desaparece, dous homes están a procura de atopala. Son Don Euloquio, que é un mestre da vila, amigo da Ano e da rapaza,
Pascual, que é un exalumno de Eulogio, é que é amigo dele tamén. Ese é o fío de conductor da novela, é o que sirve como conductor da trama. Pero, aparte disso, xa digo, eso foi como unha excusa, como unha fórmula que eu empleei para, dese xeito, mostrar outros temas, como son a amizade interxeneracional entre un home maior e unha rapaza, que xa coñece desde neno, non é da escola. Que penso que non é algo moi típico das aldeas, que haxa ese tipo de amizade pura entre xeracións tan diferentes. E despois tamén o desarraigo. Nesta novela facilmente atopades, sexa directo ou indirectamente, mostras de desarraigo, tanto na protagonista, que é a Carolina Santomé, como noutros personaxes que aparecen por aí na obra. Un tema que eu penso que quizás é o que ainda ten máis peso é que Carolina é unha eterna insatisfeita, é unha muller rebelde que non está conforme coa súa vida. Eu quixen decir deste xeito unha persoa como tantas outras, como cualquiera de nós, que estamos sempre a procura da felicidade, que eso que queremos alcanzar, que de algún xeito queremos atopar na nosa vida, e que o noso referente, ela ten o seu referente tamén, trata de buscar a súa felicidade, e faino do xeito que ela considera máis axeitada. Non vou dicir máis porque non quero explicar moito máis da novela. E basicamente é iso do que trata. Moi ben. Preguntámonos como foi o xerme, de onde saiu o tema de facer unha novela cando ti basicamente eres poeta, esencialmente poeta, e ademais das boas, eu sempre o digo, unha poeta exquisita. Como foi iso de pasarte a escribir unha novela? Non tens por que... É verdade, senón non dicía. Vale, pois o da novela é unha cosa moi curiosa, porque esta novela que vedes aquí, que ten menos de 200 páxinas, que é unha novela curta, pois a mí levoume 5 anos, pero vamos, como xe foi levar 5 anos esta novela? Porque a tomaba, deixaba, volvía a tomar, o sea, non lle facía moito caso, non a tomaba moi en serio, porque unha daquela, hai 5 ou 6 anos, era cando eu comezaba a miña escrita. Eu estaba facendo outras cosas, estaba facendo libros de literatura, estaba facendo os meus primeiros libros de, o sea, poemarios en castelán e en galego, máis ou menos estaba ocupada a miña creatividade, estaba dirixida como que día cara un camiño. Eu tiña, xa digo, sempre tiña aí apartada, non? Logo volvía, logo dicía, non, é que me daba moita pereza, porque para min é moi difícil, eu dixeno sempre, en todas as presentacións que damos feitas da novela, sempre digo o mesmo, para min é moi difícil facer unha novela, porque eu sou unha persoa de literatura breve, que escribo breve. Pensar que facer unha novela, por moi breve que sexa, sempre leva un pouco máis de extensión, obviamente, non? Porque non podes facelo telegráficamente. Bueno, é por eso, precisamente por a dificultade que tivo para min, estou moi contenta co resultado, estou moi orgullosa de chegar a facer esta novela. O da outra novela, o da nova, é unha cosa que é moi curiosa, porque eu pensaba que, xa como unha madre mía, que me levou esta, non falo, pero bueno, estou traballando outra idea, desde decembro, xa hai 2 meses, estou traballando con outra que sabe Deus, cando acabo, se acabo, espero tomar máis en serio, vamos, que dedicarle un tempo máis continuado, en vez de deixar aparcada e logo collera cando xa me esqueci de como era o que tiña escrito. Pois sí, basicamente eso. Vale. Unha cousiña, a xente que non a leu non o sabe, pero ten unha estrutura moi peculiar esta novela, non é a típica novela na que se van contando todo de principio a fin, ten unha estrutura especial. A que se debe, por que fixeches este tipo de estrutura? Por que elixiches esta? Sí, esta novela ten 2 partes, en que non pon primeira parte e segunda parte, cada unha das partes está diferenciada por unha das magníficas ilustracións de Margarita, que están incluídas na obra. A segunda parte, a partir do capítulo 25, aí está refletido o diario de Carolina. Ou seja, que na primeira parte temos un punto de vista, un narrador diferente con respecto á segunda parte. Pois a súa estructura é un pouco diferente,
non tan habitual, pero que a mí o recurso de utilizar o diario, unha forma de utilizar o diario dun personaxe, a mí parecíame que era a mellor maneira de refletir o que é o pensamento dela, o que ela opina da vida. Así poder desatopar que se plantexan uns acontecementos na primeira parte e na segunda vemos o que opina realmente Carolina do que ocorre na primeira parte. O sea, é como se fose unha explicación desde o punto de vista da protagonista da obra, non? Explicación que pode ser completamente oposta ao que se dicía ao principio ou non, pero a mí gustaba facer así dese xeito, non? Pareceme que era moito máis, incluso máis amena, non? Máis cambias un pouco o punto de vista e faz outra versión dos feitos, porque así de esa maneira estás vendo dúas perspectivas diferentes da mesma realidade. Iso que pretendía eu, está por un lado está a visión de Don Eulogio, por exemplo, de Pascual ou de outros personajes, pero logo está de Carolina. Entonces podemos facernos unha composición de lugar do que se mostra na primeira parte e na segunda, non? Para decir, bueno, ele pensaba así, ela pensaba así, pero así é a verdade, non? A verdade é a de calquera deles, non? Eu, de feito, sempre digo, cando eu, a mí me pasou privilexiada, cando a publicara, para ver que opinaba, xa pensei desde a primeira vez que o bonito desta novela é lela, e logo, depois de ler a segunda parte, volver a ler a primeira. Porque cousas que non entendías na primeira, acabas entendéndoas unha vez que leches a segunda. Non sei se a xente que ler aquí é opinión mesmo, pero a mí pareceume que sí, que merecía a pena volver a empezar para ler a primeira. É un consello, non é unha opinión, vale? Unha pregunta así un pouco máis capciosa. Que colledes prestado das súas vivencias persoais de Tirón, de Compostela, das xentes que vivían aquí e viven ou en Compostela? A ver, hai moitos detalliños da novela que son daqui de Tirón. Os que somos daqui sabemos que son. Pero son detalliños que son como cousas máis ben anecdóticas, que non son relevantes a hora de perfilar a novela, porque eu quixen que fose Mourenzo, xa digo, unha vila inventada, pero por que fixen eso? Non a puxen, por exemplo, en Piloño, que podía facela aquí. Porque eu pretendía que fose un reflexo de calquer vila, calquer aldea de España, por exemplo, podía ser calquera. Eu non puño datos específicos de situacións ni nada, se vos fixades os que xa leste esa novela, que non se pode decir claramente isto é de Piloño, podo decir que é un lugar do interior, podo decir cousas que, bueno, xa digo, que nós que vivimos aquí, bueno, que eu xa non vivo, pero os que vivimos aquí, pois sabemos que poden podería referirse a Piloño. E logo hai detalliños así, pero eu que non fixen é, nin por un lado, o lugar é exactamente este, ni moito menos, pode ser calquera, nin tampouco fixen características de ninguna persoa de Piloño, nin de Santiago concreta. O que fixen foi coller, fixen unha especie de cóctel e coller características diferentes de distintas persoas para conformar os personaxes. Eso me parece que é unha das grandes riquezas que ten a literatura, toda a narrativa, de poder crear novos personaxes de persoas diferentes. E xa digo, o sea, que hai anécdotas aquí de Piloño, sí, hai cousas que incluso están dadas a volta, o sea, se vos fixades podedes percibidas, pero gustoume moito de todos os xeitos poñer cousillas de Piloño, gustoume moito, fixeme moita ilusión. E tamén aparece na taberna de Antonio María, tal cual, como se fose a nosa, pero, por suposto, con diferentes, porque isto é son personaxes, non son persoas, é algo inventado, recreado. É dicir, que calquera parecido coa realidade, pura casualidade, vale? Eu digo por alguma cousa que sale en aí, evidentemente, tes unha paixón que é a poesía, pero tamén a xente non o sabe, pero a ti encanta a música, ainda que non sexas músico. Que hai de poesía e de música nesta obra? Bueno, de poesía, a obra anterior a novela foi un poemario en galego que se chama Mar de chuvia seca,
que apareceu editado en Valencia nunha edición bilingüe, galego-castelán. Eu viña da poesía, pero eu nesta novela non fixen prosa poética para nada, é unha linguaxe moi fácil de entender, moi accesible a todo o mundo, pero eu quería dar un xeito, reflectir o meu interese pola poesía. E de que maneira o fixen? Pois a poesía nesta novela é o vínculo entre Don Eulogio, que é o mestre, e Carolina, porque o mestre, que é un namorado da poesía, fai que a nena se aficione a ela e que disfrute tanto dela como o seu mestre. Este é o meu homenaxe á poesía. Despois, en canto á música, hai unha referencia elemental que Carolina ten o seu nome porque o seu pai, que como ben decía Carmen, está inspirado en Don Manuel Lareo, pois na forxa cantaba a saia da Carolina. Entón, pois era un nome a rapaza, e que a rapaza non lle gustaba nada, pero ese é un nome que ten por esa canción. E logo hai algunhas referencias xa menos trascendentales, tan menos importantes, que sirven para identificar o que é a época, porque situase, como dixen antes, pero esta novela está situada nos anos 90. Bueno, hai referencia aos 80, porque no diario trata de Nené de Carolina, pero o que son os feitos realmente, o que sucede é no 95-96. Bueno, algunhas preguntas que tiña xa nos contestaches, saltos. Xa comentaches que ibas a escribir unha nova novela, non sei se nos queres adiantar algo dela. E se non, podes adiantar algo que imos publicar. Ai, sí, por suposto. Xa vai sair. Por suposto que sí. A novela hai que agardar, pero que moi prontinho. En marzo, neste mes de marzo que ven, cuidamos que a principios de mes, esperemos que xa a principios, vai sair o noso segundo conto infantil, porque escribí Margarita Maseu, somos autoras de un conto en galego que se chama A Gaivota Sonia, para os primeiros lectores. Agora imos sacar outra aventura de Sonia, que se chama xa, porque xa existe como tal, A Gaivota Sonia en Compostela. E que Sonia vai dar unha voltiña desde a Coruña a Santiago. Bueno, ese é un contiño que vamos a sacar, que nos fai moita ilusión, que sí? Porque ten uns dibuixos maravillosos de Margarita, é un conto fermosísimo. Bueno, o primeiro xa tivo o seu éxito. O primeiro foi unha autoedición nosa, atrevímonos a autoeditalo, pero agora buscamos aí a posibilidade de publicalo. Bueno, atopamos unha editorial en madrileña que sí, que aposta por nós para publicalo, e nos estamos encantadas. Agora que falo de editoriais, quería, por suposto, fazer mención á Letreira Editorial, que é a que apostou por min coa novela. É unha editorial obetense que vai cumprir dentro de nada, dentro de uns días, un ano de existencia, e que, bueno, traballa moi ben, son xente moi agarimosa, moi emprendedora, e que, bueno, que estou moi agradecida por permitirme sacar a luz esta novela. Bueno, eu creo que agora, se alguén ten alguna preguntinha, ou puña a gafa para ver as caras, que vale non foi fácil. Non sei se alguén que lera a novela, se lle ocurre algo que preguntar, alguna curiosidade. A min ocurreseme unha curiosidade. María José, que sintes hoxe ao estar de novo neste lugar onde naciche? Eu prefiro non dar moitas voltas, porque non choro. Entón, xa por iso xa non mencionei moita cousa, moito detalle. É unha emoción moi grande, xa te podes imaginar, non? E con tanta xente aquí que, bueno, pensei para mí, non vai haber ninguén, porque, bueno, dirán, quen é esa? Pero se marchan de pilaños hai tropecentos anos, non sei, non me sonan. E vermos a todos aquí tan atentos, é para mí unha emoción moi grande, unha delicia, non? Que vamos, que estou eufórica xa, tan contenta que estou. E moitas grazas a ti, por suposto, por traerme, non? A Fundación. A Fundación, por suposto. Que a Fundación, Paco Lareo, non hai que escatimar louvanzas, porque a labor cultural
que aquí nunha vila pequena como a nosa, que este aquí, que este facendo todo o que fai pola cultura galega, dos galegos, moito de louvar, non? Porque eu coñezo unha persoa que non estivo nunca en Piloño, Carmen. No, é verdade. Unha persoa El marchou moi xovenciño para Santiago. E coñece a Fundación Paco Lareu. Sí. É porque o nome de Paco Lareu e de Piloño xa está en calquer sitio de arte cultura, ali está. Eso é algo moi digno de admirar. Me parece que sí. Sí. Bueno, hoxe en día a Fundación Paco Lareu está no mundo. Está no mundo, está en calquer parte. Sí. Además, gracias ás novas tecnoloxías e todo eso, non hai espazos, non hai límites para un lugar, non? Pois non, a verdade é que non. Pois é, que María José vai máis tempo que a mí que anda, porque eu por aquí eu veño de vez en cando, poñer flores e tal, pero claro, María José foixenos a vivir ao norte, a Coruña, e non lle coincide nada ben. Foi para Arabia, María José foi para Arabia. Eu nada, desde Compostela enseguida me pon. Pero Bueno, ela nada. pero os da Coruña tamén teñen que vir aquí. Sí, Sí, non hai problema. teñen mal, que aquí máis bien. Eu que en Coruñese, díxome, non me menciones, pero mira, pues eches o tiro. Alfonso Modroño, que foi o que me trouxe desde a Coruña directamente, tan amable, que ademais é un gran poeta, e que está mencionado aquí nos agradecementos do libro, porque axudoume a mellorar a obra, xunto con outros amigos e amigas que a revisaron con generosidade e que fixeron que esta obra teña o mérito que poda ter. Que eu daría gracias a él, porque gracias a él estou aquí xa directamente, xa como se fose nun jumbo, xa directamente de Coruña aquí. Así que moitas grazas, Alfonso. É o problema de non conducir, que ten que depender do presente. Claro, ese é o problema. É o que pasa. Alguna preguntilla por aí? Alguén que queira preguntar algo? Para mí gustaríame que dixeras algo, porque estou seguro que non ten nada contra o rural, e moito menos contra Piloño, que non sea. Pero gustaría, dá a impresión de que hai máis personajes, poñámoslle a palabra malo, entendería, non? Malos, que a vos, dentro de todo o teu relato, claro, son toda a aldea, entón, gustaríame que defenderas un pouquinho aí do lado contrario. Ou ese, vamos. É que, intento que te podes mosquear, porque é que Carolina xa parte de que non lle gusta nada a aldea, non lle gusta nada a aldea. E claro, todo, hai personaxes que son lo que ama a aldea, o sea, é o oposto a aldea. Pero é certo, sí, que hai unha animadversión, pero eso quise facer moito hincapié en eso, porque non contiso final pode influir o que sexa ese non querer a súa aldea, pode influir no que sucede, así que fixenos xa a aposta, xa nada. Además, non ten moita lógica, porque se ves un personaxe de Carolina é rebelde, pero muitas veces digo rebelde sin causa, porque non ten tanto motivo como para estar tan rebelde, sobre todo cando é máis nova, máis rapaza, é un pouco exagerada, é unha adolescente, os adolescentes a veces non razonan moito certas cousas, toma todo a tremenda, todo un pouco así, pero bueno, de todos os sitios, así digo, pero cae nos pecados que criticaba, non? Cae no mesmo pecado que criticaba. Sí. Sí, pero non conte máis. Non contei nada. É que se están desvelando moito, María José, eu teño unha pregunta. O maestro que te recibes, bueno, o profesor, o don Hugo, ten algunha referencia real ca parroquia de Piloña? El ven xa sabes que ven de outro sitio, ele aparece aí porque ven de outro sitio, bueno, estaba casado, pero cando pensaba no personaxe del, de Don Eulogio, tiña na mente o mestre este que tanto me animou a min a ler, que era, non me acordo se chamaba Don Manuel, que era aquí do grupo escolar de Beiriñas. Don José, podía ser. Perdón? Don José Villaverde, podía ser.
Ah, era José, non era... Sí, efectivamente, José Villaverde, sí. Sí, era boísimo, O profesor de lengua, sí. Non sei xa se morreu, pero non te acordo. Morreu, sí. Era, ademais, era músico, por eso. Era músico, sí. Era de... Él foi director da banda de Silledo, de Evangelio. Sí, eso non sei. Pois que ben explicaba como se facía... Por eso me acordei, cando lín a novela, si facía referencia a... As características, como podes ver, do personaxe non ten nada que ver, o sea, unha referencia que faz moi ben sinalada, porque sí que tiña na mente, que foi o que me fixo enamorar da literatura de lela e despois de escribila. Sí, eu pensaba que era Manuel, pero era José Villaverde, sí. Pois sí, Algo que tenemos. non, é que sempre... Canto pode facer un maestro? Perdón? Canto pode facer un maestro? Sí, hombre, por suposto que sí, E non só da literatura, da música tamén. De todo seis, de química, de matemáticas, Os instrumentos que había no colexio, meteunos a moitos os que quixemos a tocar algo. Entón, xa estaba o tempo dos recreos e de todo en axudarnos. Non só coa literatura, tamén. Comigo tiña negra, porque eu non era capaz... A mí gustaba moita música, pero tocaba en inglés. Eu estaba ca flauta e dicía, toca o do, e non sabía o do, e pobre homem desesperado. Porque sí, eu sempre fui negada para tocar. O meu marido é músico tamén, tocaba bandurria, tocaba tamén laúd, para esos instrumentos. Un día tentou enseñar o básico da bandurria, de colocar un dedo, era o eu tengo imposible, Mas na casa sempre é máis difícil. non hai maneira, Sempre que intentas enseñar algo a alguén da casa é difícil. A mí pasou intentando enseñar inglés. Non, fora de casa. Alguna preguntilla máis, alguna... Bueno, primeiro disculparme porque ainda non li a novela. Que hai de María José Viz en Carolina Santomé? Hombre, eu espero que Carolina Santomé non haxe moito, porque Carolina trata, espero que non. Pero bueno, sempre hai, porque cando decimos que, sobre todo cando é a primeira novela, non sei se oístedes falar deste, por decir, din que a primeira novela dun autor, ou autora, é a máis autobiográfica das que poida facer no futuro ou das que viñen despois. Esta, desde logo, é moi autobiográfica, pero non solamente porque aparecen datos concretos dun sitio ou de outro, é porque non se te desnudaras a través dos personaxes, non? O Carolina Santomé, ao principio, eu aos 14 anos igual me parecía bastante ela, moito de querer estar en Santiago, non sei querer estar aquí, que son as cousas como son. Pero despois como vai evolucionando, mellor non ser como ela, Podía ser que me tivera envexa porque eu marchei aos 11 anos e ela tardou máis. Ao mesmo grupo, tardou máis a marchar. Non dixo eu aquí, e ela ali. Hombre, eu veite ser ben. Igual algo influiu mes. Alguna preguntinha máis? Bueno, a min sorprendeume, por exemplo, o título. Cando collín a tua novela, María José, eu esperaba outra cousa. Non digo que o que atopei me gustará, menos. Por que lle pos un título que te leva a pensar nunha novela totalmente policíaca, la extraña desaparición, e acabou sendo, bueno, para mí, vaya, unha novela de sentimentos. Non lle vexo, bueno, non digo que non pode haber policíaca con sentimentos, pero eso para, bueno, gustoume, pero chocoume eso, o sea, porque ese título, cando, ao final, pues, esperaba unha novela policíaca total, tipo Eduardo Mendoza, sabes? Sí. Pero pareceme curioso, non digo que este mal, pero por qué? Había aí algo deliberado? É que a mí eu sempre uso a expresión fórmula, porque Perdón? é como se fose unha forma de presentala, como se fose o envase exterior, e dentro resulta que abres o envase, abres o que sexa, entonces vai saindo outras cousas, vai saindo personaxes. Esta é unha novela de personaxes, máis que ese misterio, pero tamén se queremos quitar o rizo, bueno, desde o punto de vista poético,
A extraña desaparición pode ser que non sexa unha desaparición real, sino a desaparición da nena Carolina mergullada nun mundo que a ela non lle gusta, non? Podes facer como unha interpretación, xa digo, porque escribo poesía igual lle dou moitas voltas ás cousas, non? Pero pode ser un sentido simbólico, non? Quizáis. Pero si, certo que eu quería facer algo como máis ameno, como deixando os capítulos un pouco máis colgados, máis a ver que pasa despois. Eso sempre me gustou das novelas, desde pequeniño, non? E haxe esa intriga, quero ver que lle pasa aquí ao personaxe, como vai, se pasa algo gordo, se pasa algo gordo, tal. Entonces, eso sí que me parecía moi apetecible para ler, non? Non sei, atractiva. Sí, Porque me apetecía facer así. A seguinte novela, cando a remate, desde logo o camiño que leva a outra non ten nada que ver con esta. Xa vos digo que se continuo por a mesma liña, porque se pode dar 50.000 voltas, podo desfacer o feito e todo eso. Pero se vou pola liña que teño agora na mente, non vai ser de misterio así propiamente, moito menos. Te atropellan máis de sentimentos, unha novela... Si, esta é unha novela, xa digo, novela psicológica, digo de personaxes porque é un pouco o que pensan eles, non? Das situacións que teñen ao redor. Non importa nada, a mellor saber que pasa exactamente a Carolina. Non é excusa, eu xa digo eso, é unha excusa para seguir lendo, levarse a sorpresa de que non é o que buscas, é outra cousa. Exactamente, sí, moi ben. Non hai ningún detective. Bueno, sí, tipo película desas. E algún preguntiña máis? Non? Porque entón creo que se toca facer unha cousa. Ai, bueno, eu teño un costume con cada unha das presentacións, ao final de cada unha das presentacións dos meus libros, en todos os sitios nos que vou, fago unha especie de poema paródico, o sea, unha broma. Entón, aquí teño a miña broma para hoxe. Exclusivo un para cada sitio, que non o leo en ningún sitio. Non, que cada un ten o seu. Bueno, vade saber que hai moita repetición dunha terminación de palabra, buscando precisamente, pois eso, xogar cas palabras. Oye, se me ven, non? Titúlase Unha muller con experiencia. Atención, isto é unha advertencia. Carolina Santomé, coa súa clarividencia, e sen ninguna clase de continxencia, dis que chega a Piloño para facer competencia as mozas que os domingos pasean con indolencia. Ela pensa que é unha loira de grande excelencia, pero eu creo que o seu é pura prepotencia. E o que digo non é unha incongruencia. Carolina ten un pouco de indecencia e reverencia, mas carece de negligencia e ineficiencia. Ou sexa, ben valía para estar na presidencia. Eu estou por levar a Valencia para que a perotendia das fallas e a súa contundencia poña en límite a súa repelencia. E todo isto que vos digo está en vixencia, por máis que era oferta de resistencia. Así remata esta ocurrencia que fixen un día de somnolencia, con moito descaro e moi pouca conciencia. E ao final, María José asinala libros a que ten interés en o libro de Joan Enrique. Entón, ben montado? Enrique, agora pois Enrique Viz, nos vai deleitar con unha texta. É que quería ler o seu primeiro, é que realmente os casos. Se sabedes todos que non temos Merza, comentou os seus estudos musicais no Museo da Banda Artística de Merza no ano 1977, logo cursa estudos de solfeo, clarinete, canto coral, no Conservatorio Histórico de Santiago de Compostela e asiste a cursos de clarinete con outros mestres. Como clarinetista exerce na Banda Artística de Merza dende o ano 1979 e colaborou coa Banda Sinfónica do Dento, sendo o seu director Xosé Casado.
coa banda de Agolada, sendo dirixida por Xosé Cotado, e coa banda de Alongos baixo a batuta de Alejandro de Pedro. Foi membro fundador do trío de vento Asae. Colaborou na creación do grupo de gaitas O Arco de Merzo. Foi mestre de clarinete e solfeo na Escola de Música de Vila de Cruces. Compón para o conxunto coral mixto Nuestra Señora de Urbás e a habanera Pucheste un día, con texto de Pablo Rí. E para grupo de gaitas a Miñeira da Solaina e xota para Xoán, ademais dispón de varios arranjos. Desde o ano 1995 dirixe a Coral Polifónica de Piloña, por certo moi boa, e desde finais de 2019 é mestre na Escola de Gaitas dos Bezas de Coneixas, e desde novembro do 21 dirixe a Coral Polifónica de Caldas das Reis. Eu creo que isto son el nombre. Vasallo para María José, para Margarita. Ben, é a primeira vez, levo moitos anos, por o que dixo aquí, levo moitos anos nisto, pero é a primeira vez que toco sin acompañantes. Sempre foi un grupo, nunca toquei só. Bueno, cando foi o confinamento, creo que sería só un pouco que tocaba só. Sí, que estás non che iba a tocar. Non, collemos ben. Bueno, fixen un percorrido así popular no clásico e clásico no popular. Entonces, collo unhas pezas de clarinete arregladas por Henry Clark e depois unhas pezas de gaita que son máis populares. Puxelas un pouquiño en orden cronolóxico. O primeiro vai ser o minueto de Boccherini. Foi un minueto escrito para corda, para un cuarteto de corda, no 1779. Aquí está moito máis conocido porque foi o anuncio da Miel de San Francisco, da Igrexa de San Francisco. Seguro que se a conocer nas máis en plan.
non son 100 anos para diante, máis ou menos. Brahms escribeu varias danzas húngaras, en concreto creo que foron 21 entre o 1858 e o 1868. E unha das máis populares é que vou tocar ahora, que é a danza húngara número 5. Imos avanzar outro pouquinho. Ímonos ir ao 1909. Aquí Scott Joplin escribeu The Entertainer, entretenimento. Escribeu no 1902, pero realmente a película non, a canción popularizouse moito cando usaron como banda sonora da película de Lord, na que traballaban Paul Newman e Robert Redford.
que hai ali tamén. No. Bien. Estas son a parte das clásicas populares e agora pasamos ás populares clásicas. Vale, eu xa simplemente é a rumba de Carcassonne, a canción popular. polca a carrasqueira. Aquí antes, que cantaba Ferreiro, a Carolina, ¿sabes? A Carolina.
deixar aquí, neste espacio, non se pode deixar de tocar nun sileo. E eu vou ter mucha casiña, pero na miña mente se estaba a fazer. Eu só traía pensar. Que facer a miña raíz. Eu hai E o gato? levantamos un puño. Pois eso que levantamos, faremos. Normalmente levo moitos anos tocando na banda e normalmente as bandas acaban con un paso doble. Empezan e acaban con un paso doble. Entón vou a tocarvos o pasacorredoira dos noites. Moitas gracias aos tres. E antes que se me olvidou, realmente, se me olvidou non, cursos de Direito, que teño presentado, pero é o Conselleiro de Cultura, Julio López, que hoxe pois non se dirige a xente porque ten unha fonia que non costalle falar, non debe de forzar a garganta. E de todas maneiras, xa cando veu traer isto xa a mediodía, decideu que vos transmitir os seus parabéns. Que a próxima vez que viñades, el xa non vai estar a foto, e vai a hombre, non podo esperar, non queremos que a vida, non podo estar a traernos a potenciar do Sotero Varela. Bueno, Bea e ao patronato, que estamos tres por vosotros, disculpas se non puderon vir por cambios personales. Vale, moitísimas gracias. A todos, un placer, tan atentos, tan amables, tan
E desde aquí, para mí, un orgullo. Pues, aquí esta casa está aberta para ti sempre. Para vos. E agora os que queiran o libro, dedicatoria, saludar a María José, que ayer Julia, pois, emocionouse profundamente de ver esas chicas que foron compañeras de escuela. Aquí tienes una compañera, Amistades, María José. moito nada. Sí, una compañera.